O 20 de setembro arranca a Mostra de Teatro de Ribeira. Esta edición será a máis longa dende a súa creación, posto que se prolongará ata finais de decembro. Contará ademais con compañías e actores de recoñecido prestixio con gran cantidade de premios no seu haber. O carácter internacional virá da man do clown italiano Leo Bassi. Imos a comezar con Criaturas, do Grupo Municipal de Teatro, a cargo de Óscar Romero, o 20 de setembro. Logo teremos o 27 de setembro a Vas Rir, Cabaret Climático, de Cultura Activa. O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro, o 4 de outubro. Top Manta, compañía Fulano, Mengano e Citano, nova compañía que ven a Ribeira o 11 de outubro. Unha inimiga do pobo, de Talía Teatro, o 18 de outubro. Entrega en man, de Contraproducións, o 25 de outubro. As formas do amor, de Verdeveras Expresións Artísticas, o 8 de novembro. Mais Sabor, Cultura Activa, o 15 de novembro. Boa Sorte, Mala Fama, de Tarabela Creativa, o 22 de novembro. A Luz do Día, de Serea Teatro, o 29 de novembro. Hamelin, de Redrun Teatro, o 5 de decembro. Leo Bassi, con John Mussolini, de Cultura Activa, o 13 de decembro, como xa dixen antes. E rematamos con Deb, de Mala Sombra Producións, o 20 de decembro. Ademais do amplo cartel, a principal novidade que este ano se poderán adquirir as entradas de xeito electrónico para facilitar a venda e o control do aforo. Eso vai a permitir, por exemplo, que se hai unha butaca libre, pois a pouquiño tempo de entrar nunha función, calquer persoa ali co seu teléfono móvil a poderá quitar. Estamos tamén mirando a posibilidade de habilitar a billeteira física ali no auditorio para poder venderlle ali a unha persona que non o sepa facer. Se non, mentre non a teñamos habilitada, pois os técnicos que andemos por ali lle axudamos co seu teléfono móvil a facelo, e iso di, pois 5 minutos antes, chego ali, hai despacio, si, colles a entrada e entras, como en calquer función, o cual antes non podíamos por moito que quixáramos, non? O prezo do abono para toda a mostra será de 35 euros ou de 4,95 para cada función de xeito individual. A sesión inaugural a cargo do Grupo Municipal de Teatro será de balde.